Damos xa a palabra a Francisco. Bueno, hola, e gracias por estar aquí despois de toda esta longa xornada que delita, con toda a intensidade que tivemos aquí. Tamén gracias a estas organizadoras, o primeiro tamén, porque tamén estas cousas teñen moitísimo traballo detrás que hai que visibilizar e recordar. Así que, gracias. Cando falamos de coeducación, como me estaba plantexando, que entendemos por coeducación? Tela. Por coeducación, bueno, pois como educar en igualdade, vale. Pero a mí eso de educar en igualdade me ten así un puntito que me chirría un pouco. Por que? Igualarnos con quen e para que? Igualar as mulleres, como nos decía Pamela claramente, ela facía así, igualar as mulleres cos homes, pois solamente a nivel de posibilidades, porque realmente a mí me parece que a clave está en entender a coeducación como aprender conxuntamente do que nos poda interesar tanto as mulleres dos homes como os homes das mulleres. E a mí me parece que os homes das mulleres teñen moito que aprender, e sin ir máis longe, a clave eu a poría no coidado. Aprender a coidar. Si conseguíramos incluso que isto xa ven dende a ética do coidado que falaban aquelas filósofas como Carol Gilligan e todas estas, si conseguíramos que os homes, os nenos que temos nas aulas aprendesen a coidar, estaríamos a facer coeducación, e as nenas, pois habería que decirles tamén tedes que aprender todas esas cousas que teñen eles que lles vai tan ben na vida, como pode ser pois ser valentes, ser fortes, ser, bueno, non ser sempre tan riquiñas e querendo encantarlle a todo o mundo, porque iso é imposible e ademais, en ese caso, a última que perde sempre vai ser. Ben, esta sería un pouco a definición para min de definir e limitar, pero bueno, enmarcar un pouco, non, a coeducación. Mais na coeducación, simplemente, que podemos facer cando, como nais, pais, amigos, amigas, porque eu coeduco ali por onde vou, non solamente nas miñas aulas. E que o que por onde hai que tirar? Pois o primeiro, observar. Observar, simplemente observar o que temos ao redor, porque a desigualdade ten un problema, e que estamos tan afeitas que non a vemos. Entón, hai que observar con claves para detectar a desigualdade. Temos que aprender a vela. E unha vez que aprendes a vela, como nos decían antes, poñemos eses lentes violetas e ao mellor empezamos a ver cousas que ata ese momento considerábamos normais. Entón aí é onde empeza a transformación. Eu, para poder cambiar algo, teño primeiro que velo, detectalo e logo actuar. Logo, a nivel educativo, bueno, pois me parece que é moi importante implicar a xente, facer vínculos con compañeiras, con compañeiros, sempre hai, ali onde esteamos traballando, sempre hai algunha persoa máis ou menos sensible, a esas persoas hai que collelas a lazo e empezar a traballar con elas, empezar a sensibilizalas, a motivalas, e ademais hai que facelo con prazer, que era unha cousa que comentaba. O sea, non podemos estar sempre traballando e levando tarefa, sino que hai que traballar, e sobre todo nestas cousas da igualdade, do xénero e de tal, tan desprestixiadas, hai que traballar con prazer, pois cunha merendiña, cunhas risas, cunhas cervexas, bueno, o que sexa, pero sempre buscándolle a parte pracenteira. Implicar a maior número de xente posible e darnos conta que este tipo de traballo é un traballo que tamén conleva unha metodoloxía, que non é o mesmo, como eu decía, eu non lle cambiei a vida, eu son profe de filosofía, digamos, e non lle cambiei a vida a ninguén por falarles de Aristóteles. Pero, ao mellor, falando e traballando cousas de sexualidade, de identidade, de diversidade, de xénero, en definitiva, con isto sí que lle teño cambiado a vida a xente. E iso é o que a mí me interesa. E agora xa deixo a Ana que nos siga facendo este marco. Gracias, por tanto, bueno, gracias primeiro á organización, lóxicamente, deste terceiro seminario e, bueno, que eu creo que está todo o mundo
seguindo coa conversa coa presentación de Rocío, seguindo coa conversa con Chis, que é a coeducación? A realidade nos demostra, ademais da máis cercana, que nos la demostra e nos doe, ademais desta máis cercana, a realidade que se recolle nos informes, nas memorias, nas investigacións, toda esa realidade recollida nos demostra que os sexismos están de rabiosa actualidade, que se poden a veces algún transformar, pero siguen estando moi presentes na vida cotidiana. Pois de isto fala a coeducación. A coeducación, por tanto, tocaría ese asunto tan complexo que é a educación sexista. Quizás axude tamén a intentar achegarnos a ela dicindo o que non é, como moi ben creo que facía Chis. É dicir, a coeducación non é educar en igualdade. A coeducación é educar para a igualdade. Para que igualdade? De que igualdade estamos falando? Estamos falando de que mulleres e homes sexamos moral e éticamente igual.